Varias son as razóns que levaron a Jorge Ordóñez a presentar a súa candidatura a patrón maior de Rianxo. Segundo el, nestes 4 anos non se veu avance algún. Pon o acento na pouca atención que dende o pósito se fixo das zonas productivas, así como tamén o desinterese mostrado cara ao xeito ou voo de vara. Solo vemos unha pequena melloría no marisqueo a pé, marisqueo a flote en momentos puntuais, pero vemos unha falta de atención ás zonas productivas, non se regeneran nin se coidan como son debidos, baixo o noso punto de vista. Depois levamos o tema do xeito os peores 4 anos da nosa historia, vemos que van ir a peor, nós non sabemos se é culpa dos patróns maiores ou non, pero nós pensamos que temos outras ideas que aportar para intentar mellorar a situación. O voo de vara tampouco non vemos ningunha melloría significante. Entonces eu falo destas 4 artes porque a cofradía de Rianxo é unha cofradía peculiar. Depende destas 4 artes para que funcione como é debido e para que os socios poidan estar contentes. O aspirante á dirección da confraría rianxeira alude tamén á merma no número de socios vivida durante estes últimos 4 anos. Se sae elixido, promete diálogo, xestión e transparencia, algo do que bota en falla actualmente. Nós sabemos que as administracións as cousas están difíciles, nós non vamos a engañar a ninguén, non vamos a ser realistas, pero pensamos que temos que empezar primeiro por darlle un bo trato aos socios, porque os socios marchan, moitos porque teñen que buscarse a vida, outros porque non levan bo trato. Entonces, a partir de aí, ser coherente, non decirlle a realidade aos socios, non intentar engañar a ninguén. Varios son os proxectos que ten en mente se chega á dirección do pósito. Un dos máis ambiciosos pasa por levar a cabo a rexeneración da zona do Cuncheiro. Temos aí dunha zona que sempre se dixo que non se pode regenerar, unha zona aí que chama o Cuncheiro. A nós dixéronos que non nos dixeron directamente que non, nos dixeron que sí tampouco, dixéronos que depende de que materiales e depende en que condicións. Supoño que terán que vir os biólogos a estudiar a historia e como se pode facer. A decisión está agora nas mans dos socios. Como no resto de confrarías galegas este próximo sábado, Rianxo votará tamén a renovación dos órganos rectores, coa elección do patrón maior e os membros do Cabildo. Dúas serán as candidaturas presentadas, a de Jorge Ordóñez e a de Miguel Ángel Iglesias, o actual patrón maior, que aspira á reelección.